Boas tardes. Nas entrevistas electorais que estamos a realizar aquí en Televisión Española en Galicia durante esta semana temos hoxe conosco o candidato á presidencia da Xunta polo Bloque Nacionalista Galego, Xosé Manuel Beiras. O BNG obtivera hai 4 anos nas eleccións de 1997 18 deputados, pasando a ser a segunda forza do país, a primeira da oposición diante do Partido Socialistas de Galicia, PSOE. Señor Beiras, agora as enquisas pronostican, parece que de novo, que vostedes seguirán sendo a segunda forza do país. Creve que finalmente van ser eses os resultados? Eu creo que non seguiremos a ser a segunda forza política do país, pero non polo que digan as enquisas, porque as enquisas coido que nesta ocasión foi unhas enquisas que se lanzaron no comenzo da precampaña estricta con a técnica de anunciar os resultados, aquí nada vai cambiar, etc. Pero a mí o que me importa máis é que a enquisa do 21 de outubro o que poña de manifesto é que entre nós e máis os socialistas que temos unha maioría bicolor, pero conxuntamente unha maioría absoluta, unha nova maioría no Parlamento de Galiza, non? Pero creo que sí, que efectivamente seguiremos nesa posición e que ascenderemos bastante máis do que pronostican esas enquisas. Esas mesmas enquisas, parece que non hai dúbida, indican unha nova maioría absoluta do Partido Popular. Sí, eso é o que quero decir, pero ao mesmo tempo durante todo este período as propias enquisas, ou por lo menos os traballos que se fan da enquisa, poñen manifesto pois que hai unha proporción enorme de votantes, de cidadáns con dereito a voto, que se chaman indecisos. O voto opaco, non? Eu creo que máis un voto opacado, non? Opacado por moitas razóns. Hai moito voto oculto, pero oculto porque, por exemplo, os cidadáns do medio rural, que votaron ao Partido Popular, ou que foron levados a votar, como tantas veces daquela maneira, non? Que teñen decidido pois cambiar o voto, non o van decir, evidentemente. Non o van decir ni en enquisas, ni se lles pregunta, por razón de que hai unha coerción social, todo o sistema da rede clientelar do Partido Popular a nivel local, é unha presión tan brutal que a xente tamén ten que ter mecanismos de defensa. Eso non aparece. E, por outra banda, a cantidade de personas que votaron Partido Popular e que parece que xa está ben e pasaron en principio a abstención, pois o que non teñen decidido se manteñen a abstención ou se pasan a votar outra forza política. Eso non aparece nas enquisas. E, por finalmente, nós, dende 1979, sistemáticamente, sempre as enquisas, até a última que legalmente se pode publicar, 8 días antes da votación, pois sempre nos deron bastantes menos deputados dos que logo resultaba o día da votación, neste caso 21 de outubro. Por lo tanto, eu non creo que o Partido Popular vaya a manter a maioría. Eu creo que están moi asustados porque saben perfectamente. Aquí hai como un movimento sísmico suave, non é o daquelas épocas en Sarria, Becerrea e por aí, en Samos, pero hai un movimento sísmico suave que vai por debaixo, non? Ou se quere unha especie de corrente subterránea. Esa corrente subterránea notase que hai un tremor na codia da terra, pero eso vai sair como un geyser, non? Ou van abrir as fontes o día 21 de outubro. E eso non se percibe hasta que reventan as fontes, non? Entón, nesa suposición de que o PP non obtén esa maioría absoluta, vostede cree que finalmente vai haber un pacto PSOE-BNG, un pacto postelectoral? Si, eu non lle chamo pactos, chamo acordos políticos que ten un contido moito máis serio e máis completo, non? Estou convencido de que sí, porque non ten outra solución. É dicir, eu estou convencido de que no país existe, que se foi forxando durante este período destes anos, todos este decenio, estes 12 anos, foise forxando unha maioría social alternativa á que está expresada electoralmente na maioría do Partido Popular. E que entón estamos na fase en que esa maioría social vai completar a súa conversión en maioría electoral, non? Bueno, entón, o que pasa é que se iso é así, toda esa maioría social, esa maioría que se transforme agora en electoral, vota nunha clave que é, por unha banda, bueno, é necesario un cambio político. 3/4 partes dos cidadáns galegos nese mesmo tipo de enquisas din que é necesario un cambio político. Se as 3/4 partes dos cidadáns din que é necesario un cambio político, non ten lógica que entón a mitad dos cidadáns digan que non é necesario cando expresan o seu voto a forza que estivo gobernando até agora. E esa maioría social vais a expresar en dúas modalidades, ou ben o voto ao bloque ou ben o voto socialista, pero cada cidadán que opte por votar así, vote bloque, vote socialistas, o que está dicindo voto vos para que conxuntamente, ainda que eu prefira un que a outro, para que conxuntamente fagades o que hai que facer, gobernar este país, darlle gobernabilidade, o seña que despois de Fraga non sexa o caos, despois de Fraga tampouco sexa
o proceso da sucesión nunha legislatura que sería enormemente inestável co PP, porque se dedicarían a facer a sucesión e non a gobernar, senón que despois de Fraga sexa Galiza, sexa unha nova maioría social, e que vos poñedas de acordo. E, por lo tanto, se algún de nós, que somos os portavoces políticos desa ciudadanía, non cumplimos con ese mandato, non satisfacemos esa esperanza, esa confianza, evidentemente que seríamos castigados. Por eso estou convencido de que habrá acordo. Algúns de vos, supoño que se refire ao Partido Socialista. Digo eu porque non parece estar tan clara a postura, ou polo menos explicitada de momento, respecto deses acordos postelectorais. Hai unha frase que o candidato Emilio Pérez Touriño ten repetido, que se a segunda forza é o BNG, o presidente da Xunta será Manuel Fraga. Vostede que entende por isto? Eso decía hasta que chegou Felipe González e mandou parar. É que a situación interna do Partido Socialista a nivel de Estado é unha situación de transición que se abriu co Congreso do ano 2000, non? En 2000, brando 2000, en que foi elexido secretario xeral Zapatero, non? E a min constame precisamente por a miña relación, eu teño unha relación histórica no plano biográfico con dirixentes do PSOE a nivel de Estado, en dos tempos do franquismo, de que se lanzara a Conferencia Socialista Ibérica no ano 73-74, Pablo Castellano, primeiro secretario do PSOE no interior. Entonces, nesa mesma canles de comunicación, eu sei que eles pensan que hai un período de transición que se debe completar. Ben, e son moi conscientes de que a importancia que teñen as eleccións galegas para a dinámica política a nivel do conxunto do Estado, entre PP, Aznar e alternativas, por unha banda PSOE, por outra banda a propia Izquierda Unida, que con Llamazares está recobrando moita vitalidade. Bueno, pois que para eso as eleccións galegas son moi importantes, son tan importantes como foron as vascas. Imaginado que, dadevos de conto que está pasando no PSOE de Euskadi despois das vascas. En este momento vai haber un congreso extraordinario, Ramón Terreros está políticamente desahuciado en ese sentido, verdad? Bueno, pois Galiza ten un papel análogo e eles son moi conscientes. Entón, con independencia das turbulencias internas aquí dentro do espacio dos socialistas galegos, con un alcalde da Coruña dicindo esas cousas que parece que realmente é un xente de propaganda do Partido Popular, é precisamente personas como Felipe González que chega aquí e dicen, veamos a cousas claras, aquí o secretario xeral é o secretario xeral, e o candidato a presidencia é o candidato a presidencia, e aquí hai que tomar as cousas moi en serio, e sabemos perfectamente que en democracia, cando hai unha alternativa bicolor, pois é aquel elemento dese binomio, aquel elemento que ten máis apoio cidadán, máis votos, máis escanos, aquel que realmente os ten. Entón hai que ser congruente con iso, como fomos nós, cando no 97 xa facíamos esta mesma proposta, sendo o PSOE a primeira forza da oposición, e nos a segunda, e non ao revés como agora. En cambio, xa aparecen unhas declaracións nunha entrevista nun xornal galego, declaracións de Emilio Pérez Touriño, que di non teñen credibilidade, refírese aos nacionalistas, non teñen credibilidade para liderar o país. Pero que Emilio Pérez Touriño é candidato a unha acción política. El non pode facer é botar pedras sobre o seu tellado. El non pode autodescalificarse como candidato a presidencia da Xunta. Por lo tanto, el ten que dicir aos cidadanos que ele é o mellor candidato. Unha cousa é que iso sexa moi normal e outra cousa que saiba perfectamente que sí, que o nacionalismo, porque entre outras cousas, el foi alumno meu, coñéceme perfectamente, el aprendeu. Conmigo, non digo de min, pero conmigo. O sea, eu fixen de mentor na súa aprendizaxe universitaria, na súa promoción ao profesorado universitario. Entón sabe perfectamente se Ibeiras é solvente, se coñece o país. El leía o atraso económico de Galiza no ano 73, cando se publicou por primeira vez, como un libro que era revelador naquel momento. Por lo tanto, non se pode. Logo, por outra banda, pois dicir, bueno, entonces non ten credibilidade Beiras para ser presidente dun goberno galego, un home que ensinoulle a todas as generacións de economistas, de traballadores de ciencias sociais, etc., dentro dos anos 69-70, como era este país, aínda que logo cada un optase por ter a súa propia personal visión, como é lógico, non? Porque a xente ten que acabar tendo a súa propia personal visión, pero o entramado básico non se pode en absoluto decir que o nacionalismo non ten credibilidade. O que pasa é que, xa digo, son posicións que eu comprendo, pero tamén que a xente descodifica. Os cidadanos non son parvos, os cidadanos danse de conta de que iso é unha operación para decir, bueno, é que yo tengo que ser máis guapo, pero non pretendo tampouco... Abundando nesta especie de cliché, quizás vostede encadrado ou encasillado na oposición, hai outro dirigente socialista, o candidato por Ourense, Javier Casares, que dixo, Beiras vale para a oposición, pero non para gobernar. Bueno, estamos no mesmo, además Casares sí que debe valer para gobernar.
perfecto, coa experiencia do PSOE en Ourense, as turbulencias internas, todos os líos que houve durante todos estes anos, que non se sabe quen vale ni siquiera para gobernar no Concello. Non, eu francamente coido que iso sí que comete un erro moi importante, é dicir, botar pedras, lanzar algo contra o Bloque neste momento é completamente estúpido, porque si Fraga e o PP pretenden que entre nós sexa o divide e vencerás, si Fraga chegou ao extremo de decir non estou disposto a ter un debate con ningún dos candidatos, pero o que quero que debatan entre eles, manda truco, verdad? Hai poucos días, pois evidentemente que si de calquera de nós o que nos dedicamos a entrar nese xogo, estamos facendo o xogo ao Partido Popular. Entonces, por eso eu non quero entrar nese xogo, e por eso incluso cando me plantexades preguntas destas, eu contesto pois coa máxima razonabilidade, non? Porque quero que os ciudadanos teñan moi claro que o importante é que non nos encerellemos entre nós. Os votos son os votos. El pueblo soberano, dice en español, Paladino, verdad? Bien, por lo tanto, se o povo soberano di que tal forza política e tal outra quere ese povo que gobernen conxuntamente como alternativa a isto que o Partido Popular e Fraga durante 12 anos. E ademais, ese voto di, bueno, a estes señores damos máis peso relativo neso que a estes outros, o coido que o democrático respetar iso. E nesas enquisas que ustedes o siguen mantendo como segunda forza, hai a posibilidade de que para esa necesidade que vive vostede de chegar a un pacto ou un acordo postelectoral, vostedes, como nalgún medio, en alguna ocasión se chegou a facer esa hipótese, de que cedesen a presidencia da Xunta a Pérez Touriño, pero se acabo de decir que cales son as reglas de xogo, hai que respetar a vontade popular. Usted cree que alguén que si hai 500.000 cidadáns que votan BNG e hai 300.000 cidadáns que votan PSDG-PSOE, que eses cidadáns o que están dicindo é votamos 500.000 ao BNG e 300.000 ao PSOE, pero para que en realidade os nosos votos o BNG lle los dea ao PSOE. Eso é a barbaridade cando, por exemplo, pois voces dentro do Partido Socialista Galego decían, si, aínda que o PP perde a maioría absoluta, porque saben que vai perder, pois entonces, como será o partido máis votado, nós queremos que os socialistas den apoiar ao PSOE. O están dicíndolle, nós imos pedir aos cidadáns votos para o PSOE para despois darllos ao PP, que está, polo visto, sempre se di, a bipolarización bipartidista a nivel de Estado de PP-PSOE, por lo tanto, darllos ao adversario, pero vamos, o enemigo principal debía ser en teoría política, verdad? Todo eso hai que ser moi serio, non? E a mí pareceme que a veces algún medio de comunicación ou algún xornalista se pasa en manipular declaracións miñas, por exemplo, cando se me preguntan unha cosa sobre isto e procuro ser o máis cortés, o máis correcto posible, nada sectario, non facer ningún tipo de descalificación, nin por tomar posicións dogmáticas, e despois, en vista deso, busca esa maneira de poder, a ver si podemos decir que Beiras dixo non sei que. Non, eu estou dicindo que son os cidadáns, hai que respetar a súa vontade expresada no voto. Falemos de propostas. Vostedes seguen a ser os do non. Non, os do non son os do PP dende hai 10 anos na maioría absoluta no Parlamento de Galicia dicindo que non sistemáticamente a todas as iniciativas presentadas por a oposición, concretamente por o Bloque, para resolver problemas que o goberno non resolve e que por encima vota en contra. De maneira que iso para min está absolutamente claro. E non hai máis que ler o diario de sesións. Digo ler o diario de sesións porque a través dos medios de comunicación, sobre todo públicos e autonómicos, durante todos os últimos, este decenio, e sobre todo a segunda mitad deste decenio, é bastante difícil de saber o que pasaba no Parlamento. Salvo en algúns programas de fin de semana feitas por xornalistas bastante máis serios que se xogan o tipo aí, nese medio. E cales son as propostas principais que do BNG para estes 4 anos? Nos presentamos no mes de xuño unha escolma do noso programa de goberno. O programa de goberno presentamos no mes de maio e no mes de xuño unha escolma fixemos de 40 medidas urxentes. Precisamente as 40 medidas urxentes, se unhas lee, darse de conta de que xa son o balance do que non fixo o Partido Popular. É absolutamente inconcebible, por exemplo, que sexa urxente pois elaborar unha lei de montes deste país merecente tal cosa, unha lei de ordenación do territorio para poñer o territorio en marcha, ou que sexa unha medida urxente establecer un salario social mínimo para as persoas, cantidad de xente que está no paro e ni siquiera ten cobertura de paro, ou medidas urxentes respecto ás mulleres maltratadas, verdad? Isto parece imposible que sexa medidas urxentes se o Partido Popular fixo tamén as cousas durante 12 anos. Como son 40, non podo escolmalas sin mencionar se menciono 2 ou 3 parece que son o resto, pero o que quero decir, eso sí, é que a prioridade
para nós é de que maneira se aborda ese labor de goberno, con que criterios ético-políticos. E aí está o seguinte, é primordial que haxa progreso económico, pero progreso económico que xenere distribución do resultado dese progreso, é fundamental política de benestar social, retomar, por eso eu falo de política socialdemócrata, claramente, retomar o benestar social, por lo tanto, concertación social no plano laboral, reducir a precariedade do emprego para que haxa estabilidade, e servicios sociais, servicios públicos esenciais gratuitos, ensino e sanidade, nada de privatización, ir a recuperar a potenciación deses servicios, e despois o que eu falo de restauración da democracia, por lo tanto, un regeneracionismo no que as institucións para volver as democráticas e que está moi deteriorado o uso democrático desas institucións polo poder actual e, finalmente, o exercicio da dignidade e, para empezar, das dignidades das institucións autonómicas, que as institucións de autogoberno creadas no marco da Constitución e co Estatuto de Galicia con competencias exclusivas foron creadas para que se autogobernen os galegos e hai que, por lo tanto, utilizadas para eso e dignificalas, porque, con Manuel Fraga, se poñen estrictamente ao servicio do ministro de turno de Aznar. Nesta campaña ten vostede insistido moito no respeto á Constitución. Claro. Onde están, digamos, os límites da Constitución e do Estatuto? No que vostedes aplicarían? É que, naturalmente, cando digo respeto á Constitución, quero decir, primeira cuestión que existe agora, hai un Estatuto de Autonomía que deriva da Constitución que establece un marco de competencias, de poderes, para o Parlamento galego e para a Xunta de Galicia, para o Legislativo e para o Goberno, de acordo? Bueno, pois, o primeiro que hai que facer é utilizalas a tope para eso. Por exemplo, cando hai competencias exclusivas en comercio interior de Galicia, a regulación do comercio interior, e hai unha lei de comercio interior de Galicia que non se aplica, e que se deixa que haxa intermisión polo poder do Estado, que un decreto, simplemente decreto do Executivo, non unha lei ni siquiera do Estado, invada as competencias coa cousa dos horarios e faga cinzas de todo eso, evidentemente que o primeiro é que hai que utilizar o Estatuto. Cando se pretende unha lei orgánica de universidades que bota abaixo a autonomía das universidades e as competencias exclusivas que ten a autonomía galega en ensino universitario, evidentemente, que hai que exercer as competencias do Estatuto e se é preciso recurrir ante o Tribunal Constitucional. Por lo tanto, por eso, ese marco é un marco suficiente neste momento para, durante un período de 4 anos, pois facer este labor, que é abrir unha nova etapa política, unha nova maneira de utilizar ao Estatuto de Galicia as súas competencias no marco da Constitución. O horizonte de máis adiante é un horizonte pois para un proceso histórico que non vai darse nestes 4 anos nin estrictamente dentro do marco estricto de Galicia. Nunha responsabilidades de goberno dende a Xunta, queria preguntar por aspectos culturais e lingüísticos. É dicir, cal sería a postura do BNG respecto do idioma galego en esa relación co portugués? Cal sería o modelo que vostedes defenderían? Non, en relación co portugués, a relación que existe, desde o punto de vista da filoloxía... Existe unha relación filolóxica, pero claro, cal sería a que vostedes tratarían de aplicar? Non, nós o que trataremos será, coa propia lei de normalización lingüística e as leis que existen, para eso no ensino, para eso a administración, incluso de xusticia, pois promocionar e potenciar a normalización do uso do idioma galego. No ensino e fora do ensino, na sociedade, de acordo? E as relacións co portugués verían precisamente a través do que xa está establecido que ten que haber unhas cada vez máis estreitas relacións entre Galicia e Portugal, precisamente porque incluso Galicia, Norte e Portugal forma unha eurorrexión, de acordo? Que ten un potencial enorme e iso non debe quedar só no plano económico. As relacións culturais con Portugal son fundamentais, pero eso non significa que vayamos a abrir unha porta para que o galego se transforme do portugués. Sabemos perfectamente cales son as diferencias dialectais, digamos así, entre o tronco lingüístico galego-portugués, galego por unha banda e portugués actual por outra. Quédanos un minuto escaso, queria preguntar sobre un tema relacionado ca actualidade internacional. A partir dos ataques a Afganistán, sobre Afganistán, vostede dixo que o BNG era un partido pacifista e a partir de aí, pois, houve críticas respecto... Por exemplo, o ministro de Defensa, Federico Trillo, dixo que como defendería vostede a Galicia desde unha postura pacifista e, por exemplo, entre industrias que hai en Galicia relacionadas co armamento. Como se defendeu Suiza? Suiza sempre, que foi un país neutral, precisamente por ser un país pequeno, podía ser neutral. E en cuanto ás industrias, é genial. O señor Trillo, o goberno, o señor Trillo, desmantelou Santa Bárbara, privatizouna e desmantelana. Están desmantelando prácticamente, verdad? E entón, ahora ven decir que faría... Eles desmantelan as industrias armamentísticas.
e pasáronnas a capital americano, e ven preguntar a nós o que faríamos, pois evidentemente xa os fixeron eles. É genial. Moi ben, moitas gracias, acabásenos aquí o tempo. Gracias, señor Beiras. Moitas gracias a todos ustedes. Boas tardes. Mañá teremos aquí connosco o secretario xeral do Partido Popular de Galicia, Xesús Palmou.